Bueno, de pintura do automóvil do P25, Daniela González, e está tamén connosco o seu tutor, quenes nos van a indicar en que consistiu a proba. Pois nesta primeira parte temos aquí este capó, partimos dunha peza nova en cataforesis, temos que matizar, aplicar un aparexo húmido sobre húmido, unha base bicapa de pintura metalizada e un barniz. E depois temos aquí outra peza, que ainda tamén era peza nova e partimos de cataforesis, sí que tiña unha deformación en esta zona, na que foi necesario aplicar un parche de masilla e despois, por encima, aplicar un aparexo de alto espesor. Que particularidades ou complexidades deste tipo de proba? Pois, aparte das dificultades técnicas que nos xurdiron, como que se nos estropease unha das cabinas, o máis difícil sería a parte de enmasillado nas aristas, que é moi fácil que non queden as liñas igual que estaban de fábrica, e despois, sobre todo, na parte do capó, o medo máis grande sería que nos puidese escurrir tanto aparexo húmido sobre húmido como barniz, e incluso este color que é bastante complexo a hora de igualar, que quedase con manchas ou con sombras.